Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, este é o segundo programa da 5G. Eu decidín no primeiro programa que íamos entrar coa sintonía automáticamente. Porque esta era unha tempada revolucionaria. Estou disposto a facelo. Que pasa? Que agora, claro, sábeme mal, porque, por exemplo, temos de convidada unha vez máis a María Xosé Rodríguez e vela aquí e dicir poñer a sintonía antes de dicirlle hola. Claro. Parece que queda mal, non? Non, é como dicir, pues non me gusta nada. Non mola. Dime hola. Hola, ¿qué María tal, Xosé, que tal? Carlos? Todo ben? Segundo día no como que non 5G. Sí? Hoxe en este programa non ten nada que ver co programa anterior. Non? Non. Hoxe estreamos seccións. Porque sí, estreamos seccións. Temos novo concurso para os convidados. Flamante novo concurso. O sea que hai que explicarlo. Coa súa Coa explicación, efectivamente. Madre mía. Coa miña explicación. E por certo, xa que estou quería facelo a semana pasada, pero Que é eso? todos os programas, bueno, con isto do espacio-tempo, como xa non sei onde estou, quero dicir que todos os programas quero facer unha recomendación antes de comezar o programa. Como eu son moito de xogar con xente, eu quero que a xente socialice tamén, pois vou recomendar xoguiños así de mesa, por se alguén agora está escoitando o podcast na súa casa. Aburrido. É sábado case de noite, di, pois vou xogar a iso que me propón aí os do como que non. despois de escoitar o podcast. Sí, non, eu agora Vale. Non pode estar aburrido escoitando Claro, podcast. Claro, él estaba aburrido, puxo podcast, pero o podcast é limitado, entón vai durar o que dura. Claro, isto dentro de unha hora rematamos. Unha horiña rematamos, entón despois, home, pode volver poñelo, pero logo dirá que pesados son. Non, Claro, que porque dixemos sempre o claro, mismo. sempre o mesmo, se repiten. Sí. Entón non. Vou facer así unhas recomendacións todos os programas, e hoxe veño co primeiro, que é un xogo moi pequeniño, moi doado para todo o mundo, que se chama literalmente Preguntas de Mierda, vale? Que pode xogar todo para unha noite de amigos, por exemplo, é maravilloso. O xogo está moi ben porque consiste en creatividade, en que che fan unha pregunta e ti tes que dar unha resposta creativa. Claro. En cada quenda, o que está de xefe desa quenda, pois vai decidir se a túa resposta é unha resposta creativa ou unha resposta merdenta. Está moi ben porque está moi ben presentado, trae o xogo, pois mira, En cor plátano de Canarias, todo. efectivamente, mira, Sí. trae inxeniosas, merdosas, trae como dous canutillos destes do papel higiénico, non? Como son preguntas de merda, e logo teñen como unhas caquiñas aquí que son unhas fichiñas onde metes a caquiña do xogador que sexa, Sí. e dis, pois esta foi merdosa aquí, esta Ben, foi ben. e o último xogador de todos, vale, cando acaba a quenda, é o que decide que rollo, que rolliño destes de papéis levanta o que está coa quenda. O a inxeniosa ou a merdosa. Pero Entón, é un xogo con trampa, porque Sí, sempre facilita, decide, vamos. Claro. sempre decide subxectivamente Enténdese un tipo. perfectamente. Carlos, Primeira explicación. Carlos, xa Logo hai cheguei. outra. Perdón, xa cheguei. sí. Xa No, cheguei. pero espera, no, ti non chegaches aínda. Ti non Vale, podes falar, puedo non chegaches. falar como ente. No, non podes chegar, non podes falar No aínda. multiverso, como que non, aínda non chegaches. Non chegaches. No. O mellor se alguén xa escoitou o programa 3, porque hai xente que escoita os programas así o show, Como lle xa dá a gana, chegaches, claro. pero por a orde canónica que di aí Pepe Capelán, Claro. ti non chegaches, non podes falar. Eu, por exemplo, nunca na miña vida, dende que traballo na radio, nunca se me ocorreu falar antes de que o De que che dean paso. conductor do programa me dera paso. O sea, ahora mismo es o Fernando de Schrödinger. Bueno, perdón. Non sabemos se Probablemente chegaches, se non. George Lucas escoitara primeiro o episodio 4, 5 e 6 e logo escoitara 1, 2 e 3. Preguntas de mierda, vale? Preguntas de merda, que é un xogo de Franz Lejeune e James Fabian, e que está editado por Edge aquí en España. Moi recomendable, vale? Isto é o que digo e xa está. Poderíamos Ala. xogar un día. Claro, Sí, pois claro. sí. E quen é o que decide se está ben ou mal No, unha cousa? sabes o do xogo que como cada quenda vai cambiando quen ten a decisión, Vale, entón vale. pois Non todo é o sempre, mundo. non é sempre o mesmo. Non, vai rotando, vai Non é o rotando. dono do balón o que decide. Bueno, se ademais
que pretendedes? Que dé unha explicación. No, por favor. Vamos. No. Bueno, isto é somente unha pincelada, logo buscades e mercades. Pois que rápido entra a sintonía no programa. Sí, xa. Mira, pois tan só pasaron 5 minutos para que soe a sintonía do Como que non? Tampouco tanto. Pasan 5 minutos 24 segundos dende o momento que comezamos o programa. Sí. E agora xa vos decidides se son as 6:15 ou as 4:30 da mañá. A min xa me da igual. Sí. E a nós tamén. E está connosco, como sempre, por riguroso orde alfabético, Alejandro Martínez Pini, que comeza polo A. Sí. Está tamén Dani Paquitov. Estou pensando a orde das letras. Fran Rodríguez tamén está. Fer. No, porque ainda non está. Claro. Ainda non está. Non Pepe chegou. Capelán. Que non estou. Sí. Claro. E por fin, de volta no como que non, na 5G, despois de 5 tempadas, aínda aquí connosco o gran... Prepárate para subir a sintonía, Sí, como para darlle, sí. para que vexa que o queremos. O gran Fernando Requerre. ¡Bravo! Bueno. Ven un pouco mesiánico tamén. Acaba para os que non estean vendo o vídeo podcast, que ustedes aí na nosa página de YouTube, como sempre, @como que non radio, acaba de alzar os brazos como se fose un pouco Camilo VI en Getsemaní, algo así. Nada novo, tampouco. Estou tan contento, Carlos. Lembramos que na temporada anterior pedíase aplauso para si mesmo. Sí, Decía, claro. aplauso para min, aplauso para min. Non fai falta por agora. Moi contento, CQN 5G, agora con máis explicacións. Que nunca. Estoy contentísimo, Carlos, la verdad. Bueno, agora logo vas percar preguntas de mierda. Vai me gustar, o cosa que vai Vai me che gustar. gustar. Que por certo non o dixen, e ten unha ampliación que é preguntas de mierda friki. E que podes mesturar as dúas. Non Que quero nin maravilla, velas. unha actualización. Unha actualización, unha desas Claro, ampliacións. xa que somos 5G transmedia, pues Bueno, estou moi contento agora que estades todo o equipo aquí e esta convidada que temos que é de excepción para min, María José Rodríguez. Non podo estar mellor rodeado neste comezo de tempada, neste segundo programa, que hoxe por todos vos. Temos moitas novidades. A ver. De verdade que esta vez temos moitas novidades e ademais é verdade, non é a típica historia que se di con novidades e logo chegas, bueno, ti que che vou, espera, que che vou contar a ti? Espera. Xa que te teño aquí, María José Rodríguez, imos facer que un mala persona eres. Dicía Héctor del Mar, recordar e volver a vivir. Veña, unha destas que A ver, temos por exemplo, contanos unha anécdota eu desas. teño que ir a presentar este programa, non? Vale. Quero dicir, presentación da programación. Sí. Gran presentación da programación. Gran presentación. Entón eu vou presentar como que non. Nada, pois veña, entrevístame. Vale, imos facer, vale, para xente, vamos facer unha recreación. sí. Pois aquí estamos, son as 12:15 da mañá e temos connosco a María José Rodríguez, a presentadora, condutora de Como que non, que unha tempada máis estará nas ondas da Radio Galega. María José Rodríguez, Hola, bos que tal? días. Hola, que tal, Carlos? Bos días. Bueno, Gracias por convidarme. Estamos súper ansiosos por coñecer que vai dar de sí esta nova tempada do Como que non. Supoño que... Tío, que tiñas pensado era que eu viñera aquí e che contara todo o que ten como que non. Pero non vou facer eso, porque se fago eso despois, onde está a sorpresa no programa? Claro, bueno, Claro, pero non nos podes agora cando o xornalista ou a xornalista Claro, di- pero se eres fora pola mañán, pois tería que ser unha voz máis así, non? Bueno, pero Sí. bueno, Vale, vale. pode ser esa mañá ou outra mañá. Ah, eu, vale, eu a mí que a facer voces non me sai. Entón vou dicir, por exemplo, pero bueno, podes adiantarnos un pouco. Seguro que tes algunha novidade, porque van a incidir. Sí, estaremos o equipo que coñeces con algún outro máis.
Que galega, E imos ter unha chea de seccións. O que tens que facer é escoitar o programa. Bueno, pois isto era, Porque tío, que queres é escaquearte. pois isto era ano tras ano O mismo. tal cual. Ano tras ano. Eu sempre que me Sí. dicía, vou sair en tal entrevístame onde fose. Tal, pon as radios. A que hora saes? 5:15, 12:10. Vale, entón xa é o único que escoitaba e dicía, vou ver que di este ano. Podo decir que como que non é un programa plural, no que todos participamos moito. Bueno, Todo tipo de xente ten cabida, encántanos que nos chame xente, participe, que nos dé ideas. bueno, eu lembro, É isto un sí- kit que vale para calquera Mira, cousa. lembro que cando comezaches o Mosquén, Sí. para que a xente saiba, máis berberechos era o programa que facía e acababa o domingo, Sí, vale? sí. Somos Quen comezaba o sábado, Sí. o domingo, bueno, xa era luns, ás Sí. 3 da mañá, remataba ou 2 Sí. da mañá, xa non me acordo. Pero eu empezaba a traballar os xoves. O xoves empezaba. Entón, Entón, os xoves pola mañán tiña que presentar a programación. ben, entonces, lembro que saía dali con Menéndez. ás 10 ou así da Mira, mañá. lembro que saía de máis berberechos con Menéndez, último programa, e dicíame Menéndez, que, bueno, no, creo que, bueno, falou comigo María Xosé, dicíame Menéndez, o que lle mandamos un bicazo forte. Sí, que vou ir ali a quere que siga facendo a sección. E ti que? Non sei, non me dixo nada, non. Bueno, pero estivo ben e tal. Martes. 11:15 da mañá. Mira, Carlitos. Mira, que quería que... Estaba pensando que fixeras un concurso. Isto a martes, empezaba. Bueno, pero... Bueno, vouche contar o programa, a ver o que pensei. O sea, que cando lle preguntaban o luns polas novidades do... Pero eso é o que eu pensara, despois o que se facía xa Claro, non claro, sabía. claro, claro. Eso, Eu contaba o que pensaba. Maravilloso. No, pero a radio é así, é o Sí. bonito. A min sempre me gustou este tipo de radio, non a radio mercería. Radio mercería é esta de que ti estés todo colocado, todos os lazos, todos os fíos, os botóns, e non se move nada, hai que facer todo nesa orde. E tes todo escrito para que non se esqueza onde van os botóns, non? Pois non, eu son máis de... Encántame de radio mercería, un concepto Bueno, é que hai fantástico. moita radio mercería. Hai radio mercería E o bastante, peor de todo é que cando faz un programa en directo, porque se faz un programa como o noso, que tampouco facemos radio mercería, pero bueno, que ao final é algo que non está suxeito a actualidade, tache igual, pero é imposible facer un programa de radio en mercería cando estás facendo un magazine en directo Claro. a calquera hora, porque Bueno, que conste que nós tiñamos guión sempre, Sí, eso é certo, eu tamén aquí, sempre tiñamos Por guión. por si acaso, por Todo si había que tirar tal del, claro. No, o guión era para destrozalo. Xa no primeiro minuto. Pero non vos podedes nin imaginar. Cando vos queixades que non vos entran seccións aquí, non vos podedes nin imaginar. Eu lembro facer... eu ás veces dicía, Mari José, dime. Ela dicíame, bueno, vía os guións, nos traballábamos online, entón colgaban en Drive os guións, sí. eu facía, tiña un tema, o que fose, e puña Sketch 3D. Sí, eu poñía Eu sketch de tiña Sandy. 6. Eu estaba vendo aquelo, ás veces era, eu traballaba con moito tempo, por exemplo, se o programa era o sábado, pois eu O vendres a noite poñías. noite estaba xa aí. Os xoves Sí. decíalle o que tiña que facer. No, pero eu digo que xa o venres xa ven, xa me poñía eu a escribir e gravar e todo. Eu sabía, ás veces, dicía, estou facendo isto para nada, que non vai entrar. Non vai entrar. Pero bueno, era bonito. Sempre se recuperaba. Bueno, hoxe temos moitas novidades. Temos a Fernando RQR que xa está de estou volta. aquí xa. Que chega en Ahora loor sí, de multitud. Agora sí. Por agora certo, sí, a semana pasada que jeta, porque que non Bueno, sei que, a xa- xunta da Trócola tal e eu- non apareciches. xa che vale. Eu crin que chegaba, pero ao final, entre cousa e outra, tema... Díxome Pini despois, que aínda por riba as mensaxes eran de 6 horas antes, que as deixaras grabadas no WhatsApp. Bueno, O sea, que Home, Eu mandei. é Porque previsor. viña ahora, claro, viña ahora, marcada. Viña agora, bueno, Desastre, que en desastre. fin. De feito, dixíxemes que había que rematar o programa e chegou a última. Que xa tiña, bueno, pero non pasa nada. mandaches outra máis, non, Sí, non me bueno, deu tempo a eu que sei. chegar. Non me entrou, polo que Bueno. fose. Bueno, pasan 13 minutos desde que comezamos o programa. Como que raro soa isto, pero gústame moito. Son agora mesmo nalgún lugar do mundo ás 5:15 da tarde, seguro. Noutro non. Sí. Imos comezar coa sección das efemérides. Claro. Claro, pero as efemérides agora facémolas
co sí. xerador de números aleatorios. Tecnoloxía pura. Claro, Sí, entón- esto vas a ¿Cómo, flipar, cómo? Esto é un... Bueno, no. Mira, xa que está... Pero xa que- como si fuera descifrando enigma. Entón, vou poñer aquí para os Tal que cual. non... Para, Poña las gafas. para os que se estean incorporando e Como non, se e fora non María Teresa escoitasen... Campos. Eu non quixen escoitar o semana pasado o programa para vir No, Plain. pero isto é moi impresionante Plain. porque é unha especie de duelo entre home e máquina. Correcto. Entón, eu poño... Primeiro imos escoller de que día imos falar. Poño unha data, un número entre 1 e o 31 e damoslle aquí a xerar e saio 27. 27. A semana pasada que saiu un O 24. 23, o 23. No, Saen 23. altos, saen altos, Sí, saen altos. están caendo moi altos. Están Tamén. caendo altos. Aleatorio, A ver, non sei, 27. Tamén Bueno, 27. De E 27 agora imos poñer do 1 1 ao ao 12 realmente entre máquina e máquina, Claro, porque claro, Carlos claro. é un máquina. Sí. 27 de febreiro. o 27 de febreiro. Puximos buscar que Bonito. había que hai o 27 de febreiro. Claro, pasaron moitas cousas. Imagínate que sai o 29, bueno, o Podemos. 31 de febreiro, eso sí que sería. 27 de 27 de febreiro febreiro. pasaron 27. moitas cousas. Quero Mira, dicir por que exemplo- neste momento, mentre ti fas isto, tamén Pini está facendo respostas aleatorias. Correcto, Claro, Claro, está está pensando. Claro, está está xerando, como está Doutor xerando, Strange, está xerando efectivamente. todos os finais Mira, por exemplo, posibles na súa É o, cabeza. é o 58º día do ano do calendario gregoriano, vale? E quedan 307 días para finalizar o ano, o 27 de febreiro. Por exemplo, hai que dicir que durante o sitio posto a Gibraltar unha granada alcanza o escritor Xosé Cadalso. Ese dalle. Causa a morte, non, pero isto Da non é gran que home, falamos porque de- Este no, sí, este pero no. Pero A ver. este sí que me gustou moito. Un 27 de febreiro, pero de 1801, Sí. España decláralle a Portugal a Guerra das Laranxas. Anda. Guerra das Laranxas. Isto é moi bonito, vale? Así empezamos. Xa temos unha data, 27 de febreiro, temos un ano, 1801, temos un feito histórico importantísimo, e o que nos falta é unha análise pormenorizada Home. de Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo! ¡Grande Pini! Hoxe sí. Estou dicindo unha cousa, isto é unha puñeta que che estou facendo esta tempada gorda, Pero bueno, Pouco sin. 27 de febreiro 1801, España declara a Portugal a Guerra das Laranxas e ademais hai que dicirle a audiencia que isto ten que ser super certo porque está na Wikipedia. Sí, sí, Claro, claro. claro, La entón. Wikipedia. Isto- Que por certo, Carlos, bueno, antes Bueno, que analice e logo sí, dísme. sí. A guerra que gañou Valencia solo, España o resto non. A sección de Pini, amigas. No gran, conciso, concreto, a sección de Pini, Canónica, ademais. aleatoria. Sí. Grazas, Maravilloso. Pini, de novo. É maravilloso contar contigo unha tempada máis, xa chaman 5. Pini que a vez que pensa está tirándose a súa propia Home, sintonía, claro. que Claro. coidado. Que está aí, está aí xa, este ano parece que está no halcón milenario. Xa é unha cousa, está rodeado de Ou máquinas. no halcón milenario ou parece Nacho Cano nun Sí, un concerto pouco, de- un pouco. A ver se construe unha pirámide escalonada. Mira, poñede ese Vou plano, por falar favor. cunha política. Sí, vale. Hai que falar de política sempre. Mira, poñede plano de Pini, os que esteades vendo o vídeo podcast para que vexades como é. Tes que poñerte como Nacho Cano, tocando aí. Eso é, Ese eso é é. o Nos concepto. vimos 3 ou 4. Falta o ventilador. Que che dicía Fáltame antes, o pelo, a ya. semana pasada nas efemérides tamén no número aleatorio non había unha cousa dos gregorianos, pero os gregorianos que teñen todo copado, hai todas un- as efemérides. Bueno, chico, o calendario gregoriano sempre. Madriña, que Bueno, xente, e cantan moi ben. Imos comezar a primeira novidade, imos presentar a primeira novidade do programa. Vou adiantar unha cousa. Venga. Eu sei que Fran Rodríguez é un gran coleccionista de trangallada varia. Ah, Digo trangallada varia con todo o cariño, é dicir, non, sí. non descoñecía ese dato de Sí. Teño No, pois- outros moitos datos da biografía Pois de sí. Fran Ruiz, pero ese ten non. moitas figuras de todo tipo, de Sí. toda clase, de diversas temáticas. Sí. Eu propuxenlle antes de comezar esta 5G. Por que non nos amosas un pouco ese parte da túa colección e ves o programa, sacas o que ti queiras e nós, pois logo aprendemos un pouco de Claro. como conseguiches iso, a ver se adiviñamos de que se trata, porque haberá cousas que algúns saiban, outros non. Bueno, imos ver. Entón, a única premisa que lle dixen é non podemos coñecer
ningún de nós, nin sequera eu, O que trae? o que trae. Vale, entón, isto... Que curiosos. que imos Surprise escoitar- total, a ver. Vale, pero, como Pero. isto é un programa de radio, ainda Sí. que son podcast e tal, eu, sabes que... Sintonía. Vamos, non teño eu unha sección dun programa Sin sintonía. sen que No. soe a sintonía do Museo Mutante. Fran Rodríguez. Por fin, Carlos, utilizas unha música que ten moito que ver comigo, con un pouquiño co que represento, non? A nobleza, un pouco, Sí, verdade? sen dúbida. Limpeza de espírito tamén. Bueno, Limpeza de espírito, Limpeza unha vez de- a semana, dúas. ese espíritu, Bla, xa lojo. todo el pronto yo el paño, vamos, así un Efectivamente. pouco así. Entón, a ver, eu teño trouxen cousas. Vale. E vouche propoñer, tedes que escoller, que queredes ver? A ver, frasco pequeno ou frasco grande? Frasco grande, frasco grande. Espera, sí. frasco grande. Que Sí, dice grande, frasco grande. grande? Todos Eu- frasco eu voto grande. polo grande. Debo dicir pequeno para levar a contra. Vale, Sabes vale. que eu... Frasco grande. Eu vou dicir grande tamén. Vale. A mí dame igual, Sí. Por Eres como mayoría. Suiza, eres neutro. Ti dis Son frasco, neutros, sí. di frasco. Eu digo frasco, dame igual. Frasco grande queren, pois frasco grande. Bueno, pois veña, frasco grande e ven por partida doble, Anda. Que todo o mundo entre nas nosas redes sociais @como que non radio, porque o que está a sacar Fran nestes intres imos colgalo en foto nas nosas redes sociais. Imos. Bueno, que iso. Bueno. Aquí temos unha auténtica bizarrada, unha bizarrada importante, porque son dúas figuras, dous peluches. A ver, imos poñelos aquí Sí, por sí. diante, perdón, para que son así dous entendamos. peluches que, claro, Senta unha taza, Carlos. son peluches Senta unha da taza. matanza de Texas. Sí. Bueno. Entón, son conceptos un pouco contrarios, ¿no? Bueno, Pero, acabas de cargarte unha das cousas que dixemos, que era Sí. que a ver se a xente podía descubrir sí, claro. de que se trataba. Mira, eu Imos preguntar, imos preguntar. No, porque eu teño recursos para todo. Vale. De que película é cada un deles? Ala, toma. Claro. Arreglao. Hola. Claro. É que aí xa, claro. Aí o tedes. Son dúas encarnacións terroríficas desta personaxe que cara de cuero, Da- Leatherface, non? Era. Leatherface. Pero a matanza de Texas, da primeira e da... Hai primeira e secuelas. Hai secuelas, sí. Sí, hai algo xente que quedou moi mal, o despois de matar o que si vou dicir, seguramente Dani Bótalle xa me un- entenderá ben cando un diga, plano. es que estas dúas figuras pertencen ás películas que fixo Top Hopper sobre a matanza de Texas, vale? Está claro. Fíxate, imos Non facer... o remake de Marcus Nispel. Nada diso. Son material original. A ver, se alguén pode ter un pouco máis de idea que nós, ou polo menos que a min, é Dani Lorenzo, que é un tipo que coñece un cine. Pero isto é café para moi cafeteiros. Bueno, pero sí, móllate un pouco, Dani, ti que podes. Eu diría que ese que está señalando Sí, Carlos Vale, é este a que- do original. A original esta que ten ben. unha camisa para os O que estean caucásico. vendo. O caucásico. Sí, O o caucásico, vale, este que ten unha camisa de mandilón, rayas, de- tal, Sí. mandilón, sí. E puidera ser que outro. O que pasa é que non sei se é de Hopper tamén. O que leva a chaqueta, vale, hai outro que leva a fora da chaqueta. terceira a que protagonizaban Matthew McConaughey e René Zellweger, se mal non me lembro. Buah, cuidado. Está correcto. Se está xa metendo triple, cuidado, Non, pero que non lembro se é de Tobe Hooper tamén. Iso- Esta é de Top Hopper tamén, Non o sei. Vale, ben. Bueno, resolvo. Hombre, resolve, porque se non nos Moi sabe ben, que esta imos a ver. é da original da película. É correcto, Dani Lorenzo, un aplauso para ti, moi ben, Correctísimo. Esta é da secuela da Matanza de Texas 2, na que Top Hopper opta por un camiño totalmente diferente a da primeira película, que é mítica, e vai e fai un slasher dos anos 80 con elementos totalmente Bótatelle un ollo, se ridículos, queredes, fora de contexto, e cun Robert Duvall desquiciado que facía dun familiar das rapazas ou dunha das rapazas que morría na primeira película e que buscaba venganza tamén utilizando motosierras, que é unha cousa preciosos, que Sí, Claro, cousa que é tremendo. mira, dalle ali a Dani, que xa que adiviñou, cuidado que Dani se carga. Sí, sí. A emoción cárgase a to micro. Esto xa está totalmente descatalogado
Foi Pero é unha peluche de verdade, é peluche. Son peluches que ¿A quién sacou se- a quién que se lle sacou ocurriu? Mezco. A quen se lle ocorreu facer un peluche? Bueno, eu teño que dicir que das figuras que hai de Cara de Cuero debo ter ao redor dun 80%. Faltanme algunhas, pero sí que é unha personaxe que me fascina porque representa un contraste moi vasto que se produciu na América dos anos 60 cando capturan a Ed Gein, que é o asasino que inspira non só a Matanza de Texas, senón tamén o Norman Bates de Psicosis, o Buffalo Bill do Silencio dos Corderos. O sea, que está baseada Efectivamente. Vale. Entón, o contraste aquí é que nesa América, que era América de Doris Day e de Rock Hudson, de repente aparece Ed Gein, que é o carniceiro de Milwaukee, rompe un pouco toda esa imaxe que había, toda esa pastelería americana que había neses anos, a destroza totalmente cunha historia terrible dunha persoa que aislada desenrolou, bueno, unha enfermidade terrible que o levou a matar e a ser detido por iso, non? Entón, Cara de Cuero ten esa característica de asasino brutal, co que non pode razonar, que a min, particular como amante do cine de terror, é o medo que máis me dá. A min as cousas así en plan exorcismos, os muertos vivientes, a min iso non me dá medo. Cancións de Luisito Toledo. Pero aí como sabes, Pepe. Pero o que sí me dá un pouquiño máis de medo son estas historias de personaxes moi perturbados, non? Pero máis cerca da realidade, non? Máis cerca da realidade. Claro. De feito, a primeira película, que a dos anos 70 de Top Hopper, é a que inaugura unha cousa que se chama o gritty realism, que é un concepto así moi americano e que foi aplicado ás películas, que este realismo sucio, non, que ten esa película, que ademais ten o inflado dos 35 milímetros que lle dan en cine un aspecto moi sucio, moi enrocado, é unha película fascinante. Cantos anos teñen estes? Estes bonecos deben ser do 2006. Ah, bueno, non son tan... Eu creía que eran máis Non antigos. son dos máis antigos. Vale, pero vale. a outra cousa que truxen sí que eran moi antigas. Bueno, pero vas a agardar, Ah, o frasco pequeno. vas a aguantarte aí O frasco pequeno, sí. vas a aguantarte aí en firmes porque bueno, veña, saca. No saques. Dentro de 2 semanas. Moi ben, moi ben. Sí, non saques. Sí, así quedamos co... Entrade @como que non radio, por certo, se alguén ten algunha lembranza da primeira vez que viu a Matanza de Texas ou se isto lle lembra a algún momento ou bonito ou non tan bonito da súa vida, pois xa sabedes que tedes as redes sociais Bonitas non son, pero bueno. Imos ir facendo fotos de todo o que nos tralla Fran e imos ir facendo pois o noso propio museo. E máis, se quere Fran, pois que nos vaya traendo cousas e imos colocándoas tamén aquí no noso estudio. Fantástico. Un museo que ten cousas moi interesantes e pasan dende o friquismo ata outras cousas que, bueno, non vos podedes creer. Eu coñezo algunhas e vai pagar moito a pena esta tempada esta sección. Pero non, si, eu non a vin ningunha. O que? Ningunha matanza. Non. Se queredes o vexo, esta semana teño complicado, pero para a seguinte se queredes a vexo, conto vos cal foi a miña primeira impresión da Matanza de Texas. Vale, pareceme, si, A ver, a dobre ringleira dobre carilla. Vale, faznos un resumen. Por facer xustiza e cerrar este círculo, hei de dicir que a Matanza de Texas, a pesar da fama que ten, é unha película que non se refuxa moito no violento, senón que está moi ben filmada e a túa cabeza, digamos, que fai o resto. Vale. Entón non é unha película sanguenta para nada, pero sí funciona a un nivel moi ten momentos de lirismo, ese último plano co atardecer. Sí. Bueno, pero icónicos. Xa me fixo spoiler. Ahora xa non a vexo. Agora xa non a vexo. Home, xa se sei que ao final vou a ver lirismo, pois xa Pertence, por é un certo, atardecer. pertence á colección de cine do Museo de Arte Contemporáneo de Nova York. Vale, do MoMA. Sí. Sí, bueno, pois nada, xa sabedes, xa nos farás un resumo. Se pode Pasa ser que claro, cando chego ao final vas a decir, xa sabía eu que aí viña o lirismo. Bueno, a ver, abstraete do lirismo e mira, o plano do lirismo. non quero eu agora cortar o rollo, pero que chega o momento máis esperado por mí por favor. e por moitos por favor. ointes Sí, claro, como deste programa, é que hoxe estreamos concurso.
Estreamos concurso con María Xosé Rodríguez. Oh. Bueno, María Xosé Rodríguez o bo que ten é que isto é un concurso que hai unha parte que está reciclada e hai outra que está sí, que recuperei dende aí, creo que non fago isto dende hai 5 ou 6 anos. Pero creo que era o momento. O ano pasado tiña un problema cando no, tiña un problema. Por favor, por que vos rides? ¿Por qué se tronchan? Non sei, Porque nada. Digo que o ano pasado tiña un problema Sí. porque ás veces as puntuacións eran moi semellantes. Era cando alguén se iba moito. Claro. Sí. O problema eran as puntuacións, María Xosé. No me estoy entendiendo nada. A ver. O problema eran as puntuacións. Había un Pidi, problema. Pidi, córtalles o micro a todo o mundo, menos a María José Rodríguez e a Dani Lorento, que polo momento non dixo nada. Pero baixo ameaza de que como falen cortamos todo, No. Porque Pero mellor ti na primeira proba Hai iba motín. regular. Hai motín. No. Este ano sí, Este Sí. Pero al 5G a boa, él Carlos. participaba. Pero Carlos. é un concurso a proba de boicoteo de Fernández Requerre. Porque iso é complicado. Imos descubrilo en poucos minutos porque aquí comeza o novo flamante concurso que nun lechado de imaginación dixen vou chamalo o concurso 5G. ¡Bravo! ¡Bravo! A ver, eu fago concursos para poñer esta sintonía. Básicamente, isto é que sube Pini. É para explicar. Estou desexando a explicación. Bueno, o concurso 5G é un flamante concurso novo completamente con cousas de hai 7 anos, pero novo, ao fin e ao cabo. A ver. No que o concursante, que é a nosa convidada neste Eu son a caso, concursante. sí, María Xosé Rodríguez, vai enfrontarse a dúas probas. A primeira de acumulación de puntos e a segunda na que vai intentar gañar máis puntos a base de apostas. Primeiro acumulo e despois aposto. E despois apostas, pero sempre a máis que me dicía a min, como se chamaba aquela chica que presentaba Password? Luján Argüelles. A máis, dicíame cando foi a concursaria. Sí. Bueno, pois a primeira parte do concurso chámase, seguro que che gusta, che vai soar, a reviravolta. E a xente, ela sabe de que vai o concurso. A reviravolta é unha parte do xogo na que en 30 segundos eu vou facer unha serie de preguntas e María Xosé Rodríguez ten que contestar mal. Ben. Pero ten que contestar mal axeitándose o sentir da pregunta. Sí. É dicir, se eu lle pregunto como me chamo, ela dime zapato, iso non está mal contestado para o concurso. Tería que dicirme como me Dolores. chamo, Pepe. Dolores. O Pepe. Canta xilidade Dolores mental como- fai falta. Como o señor este do teléfono. O da semana pasada, Sí. o do último programa. Bueno, pois Non estou pa isto, a ver, veña. bueno, pois tes 30 segundos o bo é que canto ti tira pa diante. Iso sí que é importante, porque non solamente imos contar as respostas malas, vale? As Vale. que puntúen, pero non te quedes, tenta non quedarte Eu sigo pa atrancada. diante ainda que vaya mal. Claro, Vale. se raches non pasa nada, non contabilizamos, pero Vale, canto máis cantas máis preguntas poidas contestar en 30 segundos, máis opcións tes de acumular máis puntos. Ai, Dios, a ver. Bueno, Tiña que tomar un redoxo. imos comezar coa reviravolta. Agora sí que pedimos silencio absoluto a Eso todo sí o que foi mundo. antigo do redoxo. Un saúdo para todos os boomers que nos están escoitando agora mesmo. Para de antigo, digo Tiñas redoxo. que Optalidón. Sí. O peor boomer é aquel que cando lle dis boomer pensa nun chicle. Claro. Bueno, pois imos centrarnos. Era un tío así, ¿no? Sí, boomer. Imos centrarnos. Alejandro Martínez Pini preparado. Qué tensión. María Xosé Rodríguez Qué medo. preparada porque a reviravolta comeza xa. Resultado de 2-1. 5. De que cores é a bandeira de Galicia? Verde. Cantas provincias ten Galicia? 6. Cantas provincias ten Cataluña? 9. Quen escribiu de 4 a 4? Borges. Por que letra empeza Manuel? F. Antonio, S. cal é a primeira letra do alfabeto? Z. Que grupo cantou ABC? Billis. Cantos eran os irmáns Jackson? 7. Cantos lobiños tiña loba?
Un. ¡Ay, tempo! Entrou. Bravo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 puntos para María José Rodríguez. No está nada mal, ¿eh? Sí, Señora, 11 Sí, puntos na reviravolta. Moi ben. Dios, que agobio. Non é doado, non é doado. Non, no, 11 puntos para na nada. reviravolta é a primeira que chega a tantos puntos. Sí, está no Récord, top, récord. É difícil pensar noutra historia. Anda que mira que non xogamos ben. Bueno, Mira, sí. menos mal que ela xa sabía de que isto fixémolo moitos anos non somos Sí, quen coa xente que nos chamaba desde casa. Era unha das probas. había xente moi boa que Bueno, pois xa tes 11 puntos. Vale. Estes 11 puntos non se van perder. De feito, este ano non se van perder puntos, vale? E imos seguir acumulando. E agora teño que apostar. Non te preocupes. Eu non sei apostar. Non te preocupes. vale. Imos ter opción de subir puntos en 5 preguntas, vale? E agora che vou explicar, de feito, vas ter aquí uns puntiños para apostar, tes cartonciños para que te axudes, non vos preocupedes. Imos a segunda parte A ver. deste concurso. A segunda parte deste concurso é suma e aposta. A ver. Suma e aposta é algo que ti creo que tamén coñeces. O que pasa é que está adaptado para un xogador. Aquí teño na man Varios temas. 6 sobres, vale? En cada un dos sobres hai unha temática. Ajá. E María José Rodríguez ten na súa man Sí. 5 cartonciños con puntos. Vale. 2, outro pon 4 puntos, outro 6, outro 8 e outro 10. Madre mía, ten Tes- unha chea de puntos aí, Tes cinco opcións para ir apostando de xeito que unha vez que ti se apostas para unha pregunta os 2 puntos, este cartón queda eliminado e quedanche na man 4, 6, 8 e Vale. 10. Claro, Vale? ten sentido, hasta aí ten sentido. Vale. Sí. E aí hai temas Aquí hai temas. Claro. distintos. Eu unha Sí. vez que abra un sobre, hai para os que nos escoitan pola radio, teño 6 sobres de distintos cores, rosa, amarelo, laranxa, negro. Este calé, que me das Violeta, No, lila. espera, que conteste a raíña dos números. Non é exactamente violeta. Ves, si xa sabía. Lila, É lila. É mourado. É mourado. Vale. Ves? Non entres aí, porque vas a ir escaldado. Sí. É azul, non Soraya nin É nada, cian. senón azul. Ese é azul. cian, é Sí, cian. bueno, é cian. No, bueno, é igual. De Bergerac. Tes 6 cores, vale? 6 cores. E o que si vas ter como axuda antes de apostar é que en canto me sinales un dos sobres, imos coñecer a temática Claro. que hai dentro dese sobre. O Tes cian é azul Soraya, perdón. É Azul Soraya, efectivamente, que cantou en Eurovisión. Bueno, entón, A princesa dos ollos tristes. unha vez que ti saibas a temática, apostas a puntuación que teñas en na man, Sí. e ademais tes a opción de, se non che gusta unha das categorías, desbotala, por iso temos 6 Claro. sobres, desbotas a Claro, e 5 categoría preguntas, claro. e facemos Xogadores do Claro, Celta, por claro, aí exemplo. todo. No, eu teño que dicir unha. E ademais, vale. antes de que sigades, e as temáticas sí que saibas, para que non haxa trampa, ningunha temática se repite. É dicir, imagínate que ti xa eche historia e non queres responder historia, pois claro. no outro sobre non vai haber ningunha historia máis. Vale? moi ben. 6 ¿Qué sobres, pasa? pero No, 5 preguntas. No, desta volta vou romper unha lanza no teu favor, Carlos. Que pasa? A xente na radio, a xente que nos está escoitando, vai a ser injusta contigo e vai dicir que non se entendeu de todo, pero porque lle falta o acting. Porque fixeches moi bo acting hoy, Carlos. Desbotas e fas flash. Se a xente, de verdad, que vexa o vídeo podcast, porque a xente se ve Apaga o micro. Ve o Muteao, Oye, Carlos. Muteao, pero xa, Pero muteao. tens razón. Claro que aparte Bueno, ese- salvou uno María José No, pero Rodríguez. esa forma de facer o habano como se fora un integrante dos Sí, Locomía, sí, sí, sí. con toda esa gama de cores dos temas, Locomía. é maravilloso. Unha pregunta. Eu estaba O ese, Son, o un, claro. e o desbota, e 5 o clave preguntas, na explicación, 5 Carlos. preguntas, 6 temas. Dios, claro, que non se poden. E teño que contestar eu a pau seco. Sí, bueno, logo imos falar A ver, disto. se a estas alturas non entendiches o xogo, eso sei tamén. Cos anos que levas ti na radio, si non entendes esta dinámica tan sinxela que acaba de plantexar Carlos Carlos, Tresandi, ti xa sabes que nos estamos como dragóns de Komodo esperando a que chegue a explicación. Bueno,
a xente na casa que é moito máis inteligente que o IQ medio do colaborador do Como que non entendeu perfectamente. Sí, sí. Bueno, imos aló. Vale. Imos xogar, vale? Primeiro vas a escoller un sobre. A ver, elixo. O que ti queiras. Podes escoller. Vou coller o Rosita. O Rosita, vale. Pois dame o Rosita. A ver. E dentro do Rosita imos ver que temática vai A ver. e deportes. Mima, é que son a Bueno, mellor, pois por exemplo, a ti que non che gustan os deportes, agora terías a opción de se non Decir- queres responder de deportes, desbotar isto, pero logo xa tes que xogar cos 5 restantes. É que non creo que me poñas outra peor que deportes, non? Non poden ser a mesma categoría, pode ser fútbol, por exemplo. No, no. A ver, No. se hai deportes, non vai haber outra de deportes, nin de Bueno, fútbol, pois nin eu béisbol. vou deixar os deportes. Bueno, pois Descartamos os deportes. descartamos os deportes. E Muy como bien. se descarta? É ¿Cómo que- se descarta? ¿Cómo se Desbota, descarta? Carlos. No, desbota. no, porque é pouca produción Pero e que se fueras rompo o Mayra. sobre me quedo Fai, sin fai él. como Si Mayra fueras Gómez, Mayra. que dille que premio perdeu, non? Agora que... No, non dicimos Ah, nada. vale. No, porque Así logo se non reciclas Claro, preguntas. se non teño que facer outra pregunta despois de deportes ou algo. Custa moito traballo facelas. Home, claro. Bueno, pois imos co agora sí que che quedan as preguntas coas que A vas ver, xogar, vale? laranxa. Veña, laranxa, e agora sí que tes que xogar Como a guerra. Fran Rodríguez que temos. Ciencia. Mima. Vale, agora vai chegar, agora sí que entro no que é a dinámica do concurso. Claro. Ah, agora. Agora sí que entro na Antes di- non, claro. Que sexa de ciencias non quere dicir que sexa nin unha pregunta doada, nin que teñamos preguntas sen opcións, pode haber, ou seja, pode ser moi variado. O único que tes que Que é de ciencias. é de ciencias, ti que es de ciencias. Non é de pues, letras, é de ciencias. Claro, de ciencias. Ben, entón teño que apostar unha destas cousas, non? Sí, Claro. cantos puntos queres apostar? De ciencias, pois vou apostar a lo loco, 4. 4 puntos, madre 4 mía. puntos. Vamos, ahí vamos, ahí vamos. É un 4 puntos. suicidio, é un suicidio. A ver. Vale, Quede claro. 4 puntos. A ver. O mellor tiñas que apostar máis. A ver. A ver, que chorrada Porque é. a pregunta é Como non a saiba. quen descubriu a penicilina? Silencio, por Fleming. favor. Fleming é correcto, sí, señor. Bravo, Sí, bravo. bien, claro que sí. Normal. Pues 4 puntos para María José Catro Rodríguez. puntos. Son 4 puntos Puntos para mí. quedaste con iso. Probamos. Ven tarxetiña para o público. Sí, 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 continuamos. sí, sí, sí. Cuidado, entra o dúo sacapuntas. Mira. Ai, non. Dios. Quédanche 4 opcións. A ver, Cal queres? vou polo azul Soraya. Azul Soraya. Moi ben. Azul Soraya, abrimos o sobre. Francisco Rodríguez, a nosa azafata de hoxe. Cal é a... Series de televisión. Gracias, Bueno, Primitivo. Como non acerte, matádesme. Series de televisión. Bueno, pois esta Seguro que me puxeches pregunta, difícil. esta pregunta ten que apostarse antes de nada. 8. Hoy, Oi! Yeah. Moi ben, María José. Como palme. 15 puntos leva agora. Hai que dicir que non resta nada, Non, simplemente non. imos, vale? Deixe de gañar. 8 A puntos. ver. Pois aquí están os 8 puntos Veña, apostados. arrastro. Non quero abucheos, Antes de Bueno, nada, sí. imos escoitar unha sintonía. Bueno. Por favor, pido silencio para Vale. todo o mundo. Dios mío, eu non teño memoria. Dalle, veña, dalle, Pini. Moi ben, Pini. Eixa de fondo esta Equipo A. sintonía. Non. Agora vaya pregunta. Sí. Non sei, non vou dicir nada. Vale. Claro que ao mellor no a pregunta podes escoitamos esta sintonía A ver, e agora a pregunta di o mellor non era o equipo. cantas temporadas tivo esta serie? Estamos vos. E temos opcións. A A ver. ver. Podemos axudarnos ou... Un momentillo, primeiro Espera a ver. vamos a aguantarnos en firmes, por favor. As opcións son 4, 5 ou 6. Por exemplo, Dani Lorenzo non ten nin idea. Nin idea. Pepe Capelán está que non ten idea. Non sei se alguén sabe. Eu diría que 5. Pero bueno. Eu estou con María Non José. sei se 5 ou 4, Eu estou con María Entrou José. 6 non. Pero lembrete que había xusto un par de temporadas nas que traballaban para o goberno que era cando aparecía Frankie Santana, unha personaxe que eu sempre reivindico, que era o especialista en explosivos latino do equipo A. É certo, sí.
Frankie Santana. En Sí. cal saliu mellor- Ana Obregón? Pero o mellor foi na quinta. Ainda non estaba Frankie Santana. No, eso foi na terceira. Ana Obregón No, por non aí. estaba Frankie Santana. Foi na terceira ou unha segunda. Ana Obregón debe de ser Porque na primeira e unha segunda. Na cuarta deronlle un balazo por primeira vez a un. Na cuarta. Ata cuarta dispararon moitísimo, pero non No, lle no, deron. pensaban Foi que por era un balazo, casualidade, pero non, ¿no? foi unha picadura dunha vespa. Ah, despois ao final. Eu sabedes que eu pregunteille iso a Mr. T, Sí. isto é certo, e díxome que eran moi bons tiradores. Preguntelle, ou erades moi malos ou moi bons? Díxome que moi bons. Vale. Total, Foto. que canto. Quinta ou que? Eu Que penso decides? que Eu estando na quinta temporada, eu diría a quinta. Non debe ser la quinta porque Carlos ten cara de vas perder. Fíjate, ti es- eu en tres temporadas vi o das caras. Era xa, claro, xa fai de antes. Ti es analista de caras tamén. Sí. Vale, vale. tres non son seguro. No, tres no. No, porque non está nas No, opcións. hai 4, 5 ou 6. 4, 5 ou 6. Eu tiraría pola rúa do medio, eh. 5 Eu estou entre 4 e 5. Eu diría 5, arriscando Veña, moito. imos a arriscar e imos decir 5. Pois a resposta correcta é 5, sí, señor. María José, sí. 23 puntos para María José Rodríguez. Sí, Efectivamente, señor, aquí tedes primera. a resposta, eran 5. Fénix, imos a por ti. Bueno, quedan na man aínda para apostar para a xente que está escoitando pola radio. 10, 2 e 6. 10, 2 e 6. E imos con outra. funky, Estamos ¿no? gustando, Está moi funky, estamos gustando a min este concurso. A ver, Estamos gustando e non dicides nada. sí, vosotros. no, Estamos Xa cando entendamos vai nos gustar máis. Si o concurso sempre mola, o rollo, bueno, xa a explicación. elexín. É Mourado, non? Sí. Sí. Mourado, Pini. Fran Rodríguez. Música. Música. Agora sí que vou pedir polo momento silencio a todo o Mi mundo. música es tu voz. Silencio porque temos que escoitar. Espera, algo. primeiro aposto, non? Aposta, sí. Bueno, eu xa adianto que imos escoitar algo, pero aposto o que queiras. Veña, un 6, ala, que sexa o que Un queira. 6. Un Un 6 seis, vai, valente, cuidado. Un 6. Tamén che quedan, hai que dicir que quedan 10 10 e e 2 dous. puntos. A Música. ver. Pois imos escoitar algo, dalle Pini, veña. Thought I'd end up with Sean, but it wasn't a match. Wrote some songs about Ricky, now I listen and laugh. Even almost got married, and for Pete I'm so thankful. Wish I could say thank you to Malcolm, cause he was an angel. One taught me love. Bueno, estamos escoitando esta canción. A pregunta é sinxela, quen interpreta este tema? Só un poquinho, Pini, para que piensen. Agora é cando a miña filla me mata. Porque esta canción teño no meu teléfono. Así. Sí. Next. Thank you. Next. Cala a boca. Música tranquila sin copyright. No. A pista non é esa. A ver, pistas, chicos. Ni idea. Nin idea. É A que- ver, Ten que ser Billie Eilish unha destas, non sei se é. Eu son moi boomer para isto, de verdade. Claro, é que eu sabía que Billie Eilish A podería mí ser. soame a los Calis, pero non estou moi No. seguro se... Billie Eilish era o neno que quería bailar. Billie Eilish. Esta chica que toca o ukelele tamén, Billie Eilish, ¿no? Billie Eilish, sí. Podría ser ela, Billie Non sei, Eilish non era o de pero non creo que sexa. The phone just gone. The phone just gone. Ah, Joya del Nilo, ¿no? Billie Eilish. No, Ah, esa era Billie Eilish. Ah, perdón, Billie Eilish, claro, era outro. Billie Ocean, eso. que Billie era máis- Ocean, Billie Billie Ocean. Ocean. Billie Idol era outro. Billie É Idol de era o de outro. Speed. Ese. Billy Idol. Pois, o que pasa é que non- aquí estoume gañando un Sona un pouco renuncio Rosalía na tamén. casa. Sí, Rosalía en inglés. Non, Sono- é Rosalía. Ariana Grande, o mellor. Ariana Grande. Grande de É que España, Ariana- primeira de a ver, Alemania. Sube un momento. Sube un poquinho, Pini. Grateful for my ex. Buah, anda que estamos pagando en autores, oxe. É que Ariana Grande ten unha característica que canta un alto que solamente o calta ela. Estaba esperando a ver se estaba na canción. Ah, bueno, espera, sube un pouco, a ver, imos escuchar, ¿no? Only wanna do it once. Un rollo así, super alto. God forbid something happens. Happens, dijo. Dijo Happens. Algo pasa. Parecemos Vaughan Radio. Non
Non teño nin idea, Dios mío, sei a canción de sobra, estou farta de oíla. Bueno, precisamos unha resposta, porque quedan ainda dúas. Nin idea. Hai que dicir unha. Vou decir Ariana Grande, Veña, veña. dalle. É definitivo. Sí. Queres que marque, Carlos? Sí. Ainda non marquei. No, esta- non marques, No, non no, marques, vale. non marques, non marques. Isto é unha nova Vale, tempada. vale. Non hai que acomodarse. No, vale. Esa resposta correcta, mira, o título xenérico do álbum, que é de 2019, é Thank You Next, como se chama a canción. Eu quero que ti mesma leas a resposta, porque pon as gafas, porque era ni máis ni menos que Ariana Grande. Ariana Grande. Bravo, bravo. Pero ninguén Jimena. máis grande que María José Rodríguez. Sí. No. Aquí foi Jimena, porque outro día foi cando me explicou, mira, este son solo fai Ariana Grande. E cando estábamos failando, escoiteino e dixen, Bueno, veña que nos queda pouco tempo e temos Sí, que queres? Veña, veña, seguinte. cal queres? Había Bella Maya. A Bella Maya. Veña, rápido que queda pouco. Himnos. Himnos. Dous. Veña, que van 2 puntos. Pini, imos escoitar isto. Dalle, veña. A ver se son. Inglaterra, ¿no? Reino Unido. A pregunta é a que país pertence este himno, pero teño opcións. Suecia, Polonia, Italia, Alemania. Buf, a ver. Volve a dicilos. Repito. Suecia, Polonia, Italia ou Alemania. Italia non. Italia non é. Alemania. Eu tamén diría. Alemania. Eu tamén Eu diría. tamén diría Alemania. Sí, pero xo día parece que o día musical. Eu diría, correcto, Alemania. Bravo. A mí sonaba porque son un aficionado a Fórmula 1 e Michael Schumacher, pues, como era alemán, gañaba moitas veces, agora non, porque Polo que sexa. está en estado Dixen vegetariano. Alemania porque sonaba moito, sonou moitas Agora é veces. vegano. Veña, Non podía ser quédanos, Polonia. quédanos 3 minutos de Veña, programa. veña. Vamos alá. A E a negra. última é Historia. E deixelle 10 puntos. Veña, historia, veña María José, ti 10 podes. puntos. Estou completamente taladrada, veña a ver, vamos. Bueno, como mínimo, de todos os xeitos, tes 31 puntos. Que está moi ben. Que está ben porque Ninguén chegou máis aló que son a ti. primeira, son a primeira. Estás de primeira. Imos coa pregunta de historia que di así. Ordena por orde cronolóxica de máis antiga Sí. a máis moderno, máis antigo, perdón, máis moderno. Moi ben, inclusivo, moi ben, Carlos. Total. De máis antigo a máis moderno, estes reis do século XVIII, vale? Me cachina. O rei. É sinxela. Bueno, hombre. A ver, espera, Poli, dime. Apunta. E sería, eu vou chevar a lista Sí. desordenada, ti tes que Teño que ordenar. poñelos de antigo a novo. De antigo a novo. Fernando VI, Ese moi novo, Fernando novo, seguro. Fernando VII e Fernando VIII. Carlos III, Carlos III, Carlos IV, Carlos IV. Filipe V. Hubo tantos reis. E son todos do século XVIII. De feito, son todos os que hubo en España no século XVIII. Sí. Falta José Costas, o rei da O salsa. sea, Bueno. son estes 4. Ah, e falta chorrei das tartas de Mondoñedo. Sí, pero ese non foi do século XVIII. Foi un pouco O rei despois. dos cachorros. A ver, eu diría, primeiro Felipe V, segundo Carlos III, terceiro Carlos IV Sí. e cuarto Fernando VI. Podes repetirme outra vez? Primeiro Felipe V, segundo Carlos III, terceiro Carlos IV e cuarto Fernando VI. Definitivo? Sí. Primeiro dixeches Felipe V. Filipe V Non é o é o primeiro. É o primeiro, Bueno. sí. E de último que me dixeches? E de último Fernando IV. O digo, Fernando sí. VI, Fernando VI, Fernando perdón, VI. Fernando VI. Fernández Teso, de último. Pois Filipe, Filippi, ese era de Italia, ese era outro. Filipe V é o primeiro, pero despois ven Fernando VI dos 46 ao 59, Carlos III e Carlos IV. ¡Qué mago, María Pero non pasa nada porque María José Rodríguez Mira que fallar marcha. esta. Marcha do concurso 5G con 31 puntos. ¡Bravo! ¡Bravo!
Bueno, pois nada, pois nos temos que marchar, María José Rodríguez. Quedas connosco a semana que ven, un Qué programa divertido. máis. Sí, veña, quedo. Veña, Xa me pois gustou. quedamos a semana que ven. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Fran Rodríguez na dirección de contidos, Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando RQR. Nos marchamos, pero marchamos con música en directo. ¿Por qué? Porque os músicos, que pasa? Tamén tocan. Que tamén toca. E marchamos coa música dos irmáns Cuña e Chus da Silva con este novo proxecto que teñen e que imos disfrutar xa en segundos con os EP. Fear I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. Empty lights all went out in Massachusetts. The day I left her standing on her road. Try to hitch a ride to San Francisco. Gotta do the things I wanna do. Empty lights all went out in Massachusetts. They brought me back to standing on her road. Talk about the life in Massachusetts. Speak about the people I have seen. Empty lights all went out in Massachusetts. And Massachusetts is one place I have seen. I will remember Massachusetts. I will remember Massachusetts.